Hacía sol y que se peinaba con un peine de vidrio, de cristal, e se peinaba os cabelos. Aquí hai mulleres que dicen que a veron. Hai personas que viven que dicen que esa señora la vieron. Y te cuentan la historia, como era y tal. Tiña corpo de serpente e por a parte de arriba tiña corpo de muller. Pero hai unha historia alucinante, porque a mí me chama a atención. A historia, esta muller aparecía en determinadas fechas e determinadas historias, e a determinadas horas. E un día aparece un mozo por aquí, na parte de abaixo, un mariñeiro, e resulta que empezaron a falar, pero había algunha palabra que non podía pronunciar o mariñeiro. E o mariñeiro pronunciou esa palabra e por aquí se metía, era a porta por onde se metía a muller, e por aquí entrou un mariñeiro. E o mariñeiro entrou e hai unha especie como de desaparición, digamos, hai como, se os acercades un pouco, aquí hai os círculos, pero casi non se ven. Parece que hubo un incendio, como se algo entrara de verdad. Non sei se me entendes, que non é unha cousa moi extraña, pero mira, mira, aquí ves como están todos estos, e aquí non ves que solamente parece que hai un circuliño. E aquí non ves como parece como se se queimara algo aquí. Hai que sí, pero sí que bueno. No, é que, claro, é unha leyenda e como tal leyenda chámache a atención. E despois, sí, aquí, bueno, despois falamos aquí, no, aquí é unha cruz, aquí era unha, un.